Xa non teño idade pra podar, navega sinto meu fogar. O que eu quero é catar, catar, catar. Presentei o meu mellor licor, con licencia e denominación, cos aromas da destilación, todo da volta ao meu redor. Non quero que vos pareza mal, a gaseosa e perxudicial. O meu viño é o que mola máis, non me sabe nada mal. Très bien, voulez-vous chin chin avec moi? Non hai viño sin país. Sin país por estos momentos. Salud. Por los nuestros viños de Galicia. Por el buen vino. Por Galicia y sus vinos. Por 2000 años de historia de los vinos de Galicia. Moita suerte para Viña Galega. No me gusta nada azul fatal, ya no tengo idade para podar. Navega sin tome o fogar. O que yo quiero es catar, catar a producción dos demás. A marca Galicia é xa unha garantía para os produtos que a levan. O viño galego demostra así que ten moita tradición nas súas costas e que pertence a unha terra cunha cultura gastronómica moi recoñecida.